divisa, Extremadura, arraya, baliza, beira, demarcación, división, extrema, limiar, limite, marca, marxe, raya, separación, marco. Aquí comeza unha nova edición do Marco, ese espazo do Galiportus dedicado só para aqueles sempre dispostos a atravesar para o lado da lá. Intrépido aventureiro, pouco amigo ou amiga de respectar as fronteiras establecidas, este é o teu espazo. Ola, eu son Germán Estevez, do Germano á Portuguesa. Benvidos e benvidas a este novo episodio do Marco. Hoxe queremos coñecer unha realidade moi querida, a do Galego do Bierzo, esa comarca de máis de 120.000 habitantes, administrativa e oficialmente castellano-leonesa, mais moi diferenciada da súa comunidade e provincia, e moi galega dende a Idade Media, polo menos en boa parte. Nesta primeira parte viaxamos até a capital, Ponferrada, para falarmos cos protagonistas sobre como é vivir e sentir en galego no Bierzo, cal é a situación da lingua nos medios ou que é esa maravilla chamada Dicionario do Galego do Bierzo. Imos xa con eles, imos con Ricardo Témez, con Sara Rodríguez, con Paco Velasco e con Marisa Cela, con quen tivemos o gusto de falarmos in situ no Bierzo. Ben, estamos aquí en Ponferrada, estamos neste especial do Galiportus do Marco, falando un pouco sobre a situación do galego no Bierzo. Estamos aquí con Ricardo Témez, editor de Bierzo Diario. Moi boa, Ricardo. Hola, boas. Un placer estar aquí contigo, que nos recibas aquí na túa terra, se é que esta é a túa terra. Cal é un pouco, cal consideras que é máis terra? Esta dun lado, a do outro? Bueno, as dúas, di o dito ese que a ovella é de, etcétera. Entonces, eu levo aquí, pois, case 50 anos. Entonces, bueno, case non, 50 anos, acaba de facer que estuve aquí e, por lo tanto, considero que este é a miña terra, non? Sí, entón, berciano de pura cepa, como entendes a galeguidade aquí tan cerquiña? Bueno, a galeguidade aquí é unha influencia cultural, tamén se nota no folclore, nas tradicións, sobre todo no rural, non? Un pouco menos xa nas vilas. En Ponferrada pois hai tamén unha presenza, pero xa, digamos, mínima, non? Pero si se mantén no rural de Cacabelos hasta, vamos, de Campo na Raya, que xa o di o nome, Campo na Raya. Campo na Raya, aí está, digamos, o límite teórico, non? Pero de aí para hacia Galicia, pois, si se conserva, sobre todo, pois, como digo, no medio rural. Interésanos moito a túa perspectiva a nivel de medios de comunicación, como editor de Bierzo Diario. Contanos un pouquiño para o vinte galego que representa o voso proxecto aquí a nivel de medios do Bierzo Diario. Bueno, o noso é un proxecto periodístico hiperlocal, é que tenta manter na medida do posible unha axenda propia e dar unha perspectiva informativa un pouco diferente a dos medios, digamos, estándar, non? Entonces, pois, bueno, é un intento no que levamos xa 17 anos, é que é moi modesto, é un proxecto moi modesto, pero que aí está. Digital ou papel, Ricardo? Digital. Hoxe o papel está desaparecendo. Si houve un intento en tempos de facelo en papel, pero que ao final pois non conseguimos. Efectivamente era un proxecto moito máis ambicioso e tamén moito máis caro, non? Entonces, pois, non chegamos ao papel. E xa naquel momento empezaba o digital e nos decidimos por esa vía. Digamos que a túa experiencia profesional sempre estivo vinculada, vencellada co xornalismo?
Sí, sempre. Levo no oficio 48 anos. Que xa son os cantos. Xa son os cantos. E contanos un pouquiño tamén cal é un pouco a vosa liña editorial e como interpretades tamén a cuestión galaica no voso medio. Bueno, a cuestión galaica no noso medio ten presenza se publican textos en galego, se publican algunhas colaboracións en algúns temas culturales, pois, sí, é unha presencia simbólica porque non hai tampouco moita producción en galego, pero sí somos dos poucos medios que damos cabida ao galego nesta comarca, porque do resto, pois sí, hai outro que tamén permite colaboracións en galego, pero a maior parte dos medios pois prefere ignoralo, non lle dan cancha ninguna. Tendes algún tipo de axuda ou algún tipo de beneficio por este intento de aproximar culturalmente, mediáticamente o galego, tamén de polo un pouquiño aquí no mapa, no Bierzo, ou simplemente tendes que tirar da vosa boa intención? Non hai ningún tipo de axuda, tampouco é que chamáramos a ninguna porta para eso, pero que sabemos que non van por aí os tiros. A situación do galego nos medios, pois, penso que incluso foi a menos nos últimos anos, non? Aquí houbo unha corresponsalía da Radio Galega, se fixeron cousas para a Televisión de Galicia, todo aquilo foi desaparecendo, houbo tamén revistas en galego. A primeira revista que se fixo aquí en galego foi unha revista escolar que se chamaba A Curuxa, que foi unha iniciativa de 2 mestres do colexio de Corullón. Despois deso se constituíu unha mesa en defensa do galego do Bierzo, que durou uns anos. Logo, pois hai outras moitas asociacións que van mantendo o galego, pero a nivel de medios de comunicación houbo logo un intento que foi unha revista que se chamou Xarmenta, que se editaba unha vez por ano con motivo dunha entrega de premios, que tamén desapareceu. Agora mesmo, pois xa che digo que en medios de comunicación a min me recorda aquela anécdota de La Codorniz, unha revista satírica española dos anos 60, que unha vez se ocurriu a idea de facer un monográfico dedicado, o título do monográfico era Aportaciones de la censura a la cultura española, e iba seguido de 20 páxinas en blanco. A situación do galego nos medios de comunicación do Bierzo se asemella bastante a eso. Que pensas, Ricardo, que hai parte desa censura por parte de un pouco da visión autonómica ou autonomista castelana, castelán-leonesa, ou tamén un pouco de autocensura dos medios que tamén non queren arriscar e meterse en apostas deste tipo? Si, eu penso que hai un pouco das dúas cousas, non? Non nos imos meter agora, porque eso nos levaría moi lonxe, seguramente a un sitio onde non queremos ir, no debate sobre a cuestión autonómica. É certo que no Bierzo non hai un sentimento castellano, tampouco hai un sentimento leonés. O Bierzo foi provincia, bueno, pois digamos que pode haber un anhelo pero é unha cousa máis sentimental que se poida traducir nun movimento político, aunque hainos, pero bueno, pois hoxe pensamos que penso eu, polo menos, que o mapa autonómico pois está bastante pechado e non se abre. Entonces, bueno, por parte de Galicia, máis alá do tema do ensino, por parte da Xunta de Galicia non se quere tampouco meter moito en un territorio alleo. Pois por eso digo que se deron pasos atrás, como que non haxa unha presenza dos medios de comunicación galegos no Bierzo, que a televisión si se ve. De feito, cando hai algún apagón, pois hai protestas dos veciños afectados por apagón da televisión de Galicia.
Pero, máis alo deso, pois, a Xunta non quere meterse aquí, e os medios tampouco, como tú ben decías, non queren arriscar, o sea, o galego, pois, efectivamente, é minoritario, e non se... digamos que non lles compensa aos medios o prestarlle unha atención. Para os que nos estean escoitando desde outras partes da península ou desde o mundo lusófono, pois estamos nunha parte moi especial neste Oriente Ourensán pegando con, bueno, pois ca extrema xusto onde comeza oficialmente León e Castela e León, a comunidade autónoma, é unha zona na que moita xente tamén, cando falamos con xente en Valdeorras, dignos que a súa referencia non é Ourense, que é Ponferrada. Pensas que Bierzo Diario tamén é unha referencia para esa xente? É dicir, non simplemente pois nós desde o lado de Ourense buscando sempre esa afinidade co Bierzo, sino que tamén como vos como medio a nivel desa presencia como referencia de Ponferrada en relación a Valdeorras, tendes tamén ese achegamento máis especial ou directamente non? Bueno, no caso do noso medio, o noso é, como se dixen antes, é hiperlocal, entonces non nos dedicamos a cubrir información de Valdeorras, si temos relación con xente de Valdeorras, si temos... E si é certo que para a xente de Valdeorras, pois moitas, a nivel comercial, por exemplo, si hai unha interrelación co Bierzo maior que con Ourense, si iso é moi certo, non? Pero logo é un pouco que pasa con Galicia e Portugal ou con España e Portugal, non? Que parece que vivimos de costas en vez de ter unha interrelación que é teórica, pero que logo eso non se traduce, digamos que está bastante desmadeixada esa relación. Como reciben ou que feedback tendes por parte dos lectores, non sei se tendes suscriptores, bueno, dos que vos apoian, dos que vos len, que feedback hai, que resposta hai respecto a, bueno, aos contidos que sacades en galego? Chegavos algunha resposta, algún berciano animando? Sí, hai de todo, sempre hai algún que di por que publicades en galego. Sí, ocurre, é o contrario tamén, é dicir, nos temos... Hai unha sección que ten moito éxito, que é unha sección que se publica moi de tarde en tarde, cando o autor ten ganas de... que é que se chama As 100 Vilafrancas, que escribe o académico correspondente Héctor Silveiro, que si ten moita acollida, é unha visión de Vilafranca que non sei se vai polo capítulo 14 ou 15, que eu teño incluso a idea, já falei con Héctor, de publicalo en forma de libro cando chegue aos 100, se que chegue aos 100, porque teria que apurar un pouco a produción, non? Pero si, esa, por exemplo, ten moi boa acollida. Comentábanos antes os teus 48 anos de experiencia no xornalismo, a túa vida maiormente, que non che preguntei, foi aquí sempre no Bierzo. Como é a túa conexión a nivel particular con Galicia? No, bueno, eu traballei en tempos, colaborei con distintos medios galegos, traballei na Voz de Galicia, colaborei con A Nosa Terra, con unha revista que se chamaba Teima, pero a vida profesional, pois prácticamente a fixen sempre no Bierzo. E de cara, bueno, a cando deixes a profesión, que esperemos sexa dentro de bastante, ou igual non, que pensas que 2-3 retos pensas que son os principais os que se enfrenta a profesión xornalística, ou esos desafíos, e tamén en relación á lingua e á cultura? Podíamos falar desto moito tempo, non? Pero como podemos facer ese croquis? Pois é complicado. Eu penso que a profesión ahora mismo, o xornalismo, está bastante en crise, necesita un enfoque novo, penso que posiblemente non vaya polos camiños máis axeitados, non? O medio local igual non tanto, porque ao final ten ese lector fixo, non? Que quere saber esa proximidade, ese suceso. Sí, home, a ver, o periodismo de proximidade sempre terá un espazo, non? Pero
En xeral, a cuestión é que hoxe, incluso ese periodismo local, está máis enfocado ao entretenimento e á propaganda que ao facer xornalismo. Primeiro, hai un problema de medios, efectivamente, porque, claro, o medio local non ten as posibilidades que ten un medio máis grande, entonces, pois, vese limitado nas súas posibilidades. En cuanto ao tema da cultura e da lingua, bueno, eu non son moi optimista, penso que sí é certo que se está mantendo a través das xeracións máis novas, sí, pero é pouco, o sea, non hai unha presenza mayoritaria e non hai unha preocupación tampouco máis aló de esas asociacións que se dixen, da presenza no ensino e tal, non hai, digamos, unha preocupación oficial por manter o galego. Entonces, é posible, non sei, é unha visión, xa digo, un pouco pesimista, que nunhas décadas, cando vayan desaparecendo unhas xeracións que si o estuveron mantendo no seu pobo, que o galego a nivel de, sobre todo, de cotidiano, o nivel cotidiano, pois... É o que che iba a preguntar, a nivel diario do día a día, é posible vivir en galego en Ponferrada no Bierzo ou simplemente en certas zonas xa máis do rural? Nas zonas do rural falase dun xeito natural, o sea, porque é xente que é a súa lingua materna, non? E sempre se expresaron en galego, aunque non pasa un pouco con aquel que falaban francés sin sabelo, pois o galego, eles non tampouco se plantexan se é o galego do Bierzo, se é o galego oficial, non hai unha normativa, non está normativizado, non? Entonces, bueno, de feito, hasta hai pouco non houve un dicionario do galego. Ahora xa, por sorte, temos un dicionario do galego do Bierzo, e penso que eso tamén pode aportar, non? Que aí están recollidas pois moitos termos que a autora pois coñece da súa familia, do seu entorno, e eso está moi ben. Penso que pode contribuir a mantelo, pero vivir en Ponferrada sí se escoita algunha vez, algunha xente, tal, pero non é un idioma de comunicación, non é para ir a tomar os viños ou para ir a comprar unha tenda ou tal, non se utiliza. Falarmos dun medio íntegramente en galego é ciencia ficción ou, como dicía outro, é moito imaginar? Eu penso que no Bierzo moito máis. Houve algún intento, de feito, pero isto penso que o que che pode falar é Xavier Lago, que estuvo nalgún deses intentos. Houve tamén un intento de que algunhas páxinas oficiais, como a do Consello Comarcal do Bierzo, que é un organismo que agrupa os 38 concellos da comarca, que tivese unha versión en galego, non? Entón, bueno, penso que eso sí podería axudar un pouco a que se mantivese o galego como lingua do Bierzo. Moi ben, pois Ricardo Témez, editor do Bierzo Diario e traballador arreo pola causa do xornalismo cívico e xusto e de proximidade, e tamén consciente da importancia de reivindicar o galego no Bierzo. Graciñas por nos atender e unha aperta moi grande. Moitas gracias a vos por vir hasta aquí e falar comigo, que teño pouco que dicir. Foi moito. Moitísimas grazas. Obrigado, chao. E continuamos aquí no Bierzo, con boas vistas a Ponferrada. Estamos neste especial do Marco, falando do galego no Bierzo, e que mellor protagonista que Sara Rodríguez Fernández, berciana de Carracedelo, cunha experiencia moi interesante, traductora, intérprete e escritora e autora do primeiro dicionario galego do Bierzo, que saiu en 2023, hai apenas uns meses. Saiu á luz, proxecto moi interesante, co que agora ela nos vai comentar un pouquiño. Moi boa, Sara. Hola, Germán, que tal? Gracias pola invitación. Nada, un placer estar aquí contigo en Ponferrada. Contanos un pouquiño quen é Sara Rodríguez, a túa traxectoria vital e académica profesional. Pois eu son Sara, nacín en Carracedelo, no Bierzo, e, bueno, pois eu estudei... Entorno rural de Ponferrada. Sí, exacto, sí.
Eu estudei en Carracedelo, primaria, e logo fun a estudar a Cacabelos, no instituto. E logo, pois, seguín por terras próximas e fun a estudar traducción e interpretación a Vigo. E, bueno, pois eu sempre tive o galego moi de cerca, porque empecé no instituto xa en primeiro a ESO de primeiro da ESO a cuarto da ESO, pois empezamos co galego e opcionalmente pois tiñas a oportunidade de escoller a materia de Ciencias Sociais en galego. E, bueno, pois eu dende sempre, xa que, bueno, a miña nai sempre me inculcou que o uso das linguas, o ensino das linguas sempre era unha oportunidade laboral e persoal. Entón tamén, por exemplo, nese aspecto teñolle moito que agradecer porque sempre se di que, non, que pois as linguas, eu estudei traducción, entón pois as linguas como o inglés ou o francés son importantes na túa vida académica e laboral, pero que unha lingua como o galego, que moitas veces pois desgrazadamente a xente non lle dá tanta importancia ou tanto prestixio como pode ser outra lingua, pois que dende pequena pois os teus pais sempre te inculquen ese amor pois por unha lingua tan próxima como o galego e tan rica, pois a verdade é que é de agradecer. Os teus pais e avós falaban galego na casa? Pois mira, a miña nai e o meu pai non. A familia do meu pai é galega. É unha curiosidade que sempre conto porque a familia paterna, a miña avoa é de Vigo e o meu avó era de Ourense e nunca os escoitei falar galego, a menos que algunha palabriña por aí. E a miña familia materna, os meus avós maternos, son de Carracedelo. E eu sempre lles escoitei falar en galego. É curioso cando a xente escoita isto porque, claro, que os teus avós de Galicia non falen galego, os teus avós do Bierzo sí, pois é curioso. Pero sí, os meus avós, como digo, maternos, a eles sempre os escoitei falar en galego. Isto é algo que sempre, cando falamos do Bierzo, sempre, e agora nos comentas si queres con relación ao dicionario, pero que sempre escoitamos como esa especie de contradición, non? Cando un pouco enfrentas a dicotomía, non? O debate do galego en Galicia e o galego fora de Galicia, pois como moitos bercianos sempre foron con esa inquedanza a intentar falar o galego en Galicia que moitas veces pois os propios galegos o recibían en castelán, non? Moitas veces sí. esa contradición. Sí, a verdade é que é curioso porque, a ver, sí que é certo que xeográficamente estamos en León, Castela e León, pero claro, se miras o mapa estamos ao lado de Galicia e xa como ves de fora xa che falan xa cambian o idioma, así é curioso. E moita xente, de feito, na universidade mesmo sorprendeuse de que eu soubese falar en galego, cando nin que fose pois doutra punta de España, non? E a ver, non todos os bercianos saben falar en galego, pero bueno, que para min non sería tan chocante escoitar a alguén do Bierzo se fose galega falar en galego. Como era digamos, como era o teu chip? Como estaba esa cabeza ordeada cando decides marchar para Vigo a facer traducción e interpretación e que descubres alá en Vigo en relación tamén ao galego que che inculcaran na casa, a como despois é esa experiencia universitaria, ademais, a nivel sociolingüístico e cultural? Pois a verdade é que chocoume, tampouco tiña moitos... eu, bueno, fun a Galicia, aínda que sempre estive no Bierzo, tampouco ia moito a Galicia, pero sí que me sorprendeu que en Vigo non se falase moito en galego. Ao final, pensas, pois sí, é unha cidade grande, e, bueno, tes escoitado que onde máis se fala galego é, bueno, na ruralidade, logo temos o caso de Santiago, que sí que, bueno, é diferente, sí que polo que teño entendido, se adoita falar máis en galego, pero eu o galego que escoitaba era de xente que pois viña que non era de Vigo, senón que viña pois das aldeas ou de zonas pois non tan masificadas, non? E logo pois no día a día, na universidade sí que escoitabas a xente que pois falaba galego, a xente que o falaba porque era galego falante ou a xente que o quería falar tamén por unha maneira de reivindicalo, non? Pero logo no día a día, pois ías ao súper e non escoitabas o galego ou ías a calquera establecemento e tampouco. E iso, claro, vindo do Bierzo, pois ao final pensas, pois estou en Galicia, vou falar
galego, aínda que estés no Bierzo tamén se fala galego, pero para que me entendas sí que foi como sorprendente, non? Que estiveses en Galicia e non escoitases tanto galego como igual sí que querías. Como te trataba a xente en Vigo? Eras a berciana, eras a leonesa, eras a española, eras a que eras? Iso foi curioso tamén porque cando dicías que, bueno, eras do Bierzo, a xente sabía onde estaba o Bierzo, pero, bueno, unha porcentaxe non... Iso, bueno, pois en León... bueno, pois xa eres leonesa, non? E logo, pois outra que sí, que a maioría era como, o Bierzo. De feito, hai moita xente que ve xente do Bierzo e di, te es galega, como se foses de aquí, non? Pero sí, logo outra xente que me dicía, ostra, pero para ser berciana falas moi ben galego, Era como, pareces galega. Como era a relación antes de marchar a traducción de interpretación e despois de voltaches de Vigo, xa viñeches de volta para o Bierzo, non? Sí. Pois como foi o antes e o despois, digamos tamén un pouco nos teus grupos de iguais, como te relacionabas ou como te relacionas aínda agora, porque eres moi nova e digamos que non tes unha bagaxe de vida de dar infinitas voltas, como no teu grupo de iguais de amigos e demais, como foi sempre esa relación co galego? Como te viron? Como a diferente, a friki, a das linguas? Como eras? Pois a verdade é que, bueno, eles sempre souberon a miña paixón, pois o meu amor polas linguas e logo especificamente polo galego. E cando lles dixen que ia estudar a Galicia e que non podía ir a outro sitio ao final. Sí que, bueno, hai unha historia detrás disto que se queres logo che conto. Vale. Porque a miña primeira opción non era Galicia, e menos mal que ao final sí que fun para ali. Pero bueno, tamén toda esa aprendizaxe de estar na universidade, logo, fun de Erasmus, de Sico e demais. E logo ao final, o cuarto ano, cando tiven a oportunidade de facer esta obra, a verdade é que conectoume moitísimo máis co galego, coa xente, e aí sí que se fortaleceu a miña relación aínda máis co galego, e a xente, de feito, os meus achegados, dicían que tiña que ser así, como dicindo, aquí estamos pois contentos de que este proxecto saíse adiante porque vemos todo o teu amor polo galego, todo o amor que tiñas ti dentro, sacáchelo fora. Porque interpretamos, Sara, que chegas a cuarto de carreira, no acabando o grau, e decides orientar o teu traballo final ou de orientar un pouquiño as túas expectativas xa a nivel de proxecto académico / laboral, un pouquiño ca túa gran obra, cando comentas, é o Dicionario Galego do Bierzo, que xa, como digo, xa o empataches un pouco no final da carreira do grau. Sí, ao final foi aí un punto, logo ao final e logo cando xa ves a obra tamén, pois, empezas, pois, igual a cambianche as ideas, porque, de feito, moita xente se sorprendeu. Eu, cando acabei traducción, tiña moi claro, fixen un mestrado online despois, específico en traducción editorial, e tiña moi claro que me quería dedicar a traducción editorial. Pero logo, coa obra, dime conta que quería enfocar o meu futuro ao galego, porque todo o que non puiden estudar ou aprender aquí no Bierzo, como se aprende a nivel académico en Galicia, pois quería aprendelo eu, e de feito, pois posteriormente seguramente me decante polo galego a nivel profesorado, sabes, de enfocar a educación a poder aprender e ensinar o galego. Entón, ao final, ti podes ter unhas ideas un pouco pois establecidas, quero estudar traducción, quero moi marcadas, pero logo pois xorden proxectos. Pero hai un momento no que che aparece un chip na cabeza e dis, eu quero facer este dicionario? A ver, a idea xordeu un pouquiño por... Eu asistí a unha conferencia en cuarto de carreira de Carlos Xesús Varela Enge, que presentou o seu Dicionario do Galego de Asturias. Entón, eu, sen case moitos coñecementos especializados, dixen, pero no Bierzo tamén se fala galego, por que non podemos facer algo así? Entón, xustamente, a mí me coincidía pois con ese momento de escoller a liña de investigación do meu traballo de fin de grau. Entón, aí foi cando dixen, pois vou facer algo así. Claro, en ningún momento pensei que ia xurdir un dicionario de
tantos termos, de 15.000 termos que hai agora. Falamos dunha obra de 15.000 termos que tardaches en compoñer, que che levou canto tempo? Pois, en compoñelo como tal, empezamos en febreiro do 2022. Tiven que entregar o manuscrito rematado a editorial ao Servicio de Publicacións da Universidade de Vigo en outubro ou novembro. Como se fai un dicionario? É dicir, unha persoa de a pé do común que lles gusta os podcasts, que nos estean escoitando, eu que sei, desde que era Punta Península ou fora, porque hai xente que nos escoita desde o Reino Unido, xente co podcast, pois desde Sudáfrica ou desde Canadá, que este interesada na cuestión galaico-portuguesa e que diga, mira, a ver de que está falando esta xente, como se fai un dicionario, como se acadan eses 15.000 termos dos que comentas, é dicir, que como detállanos un poquinho como é o proceso de elaboración. Pois mira, en primeiro lugar, antes de empezar coa recompilación de termos foi máis, claro, eu tiña que ter un pouquiño un marco teórico porque tampouco contaba con moitísimos coñecementos tan especializados. Despois de empaparme de toda esa teoría, da aprendizaxe, pois empecé, claro, eu estaba en Vigo daquela e non podía ir polas aldeas, polas localidades falando con xente. Moito traballo de campo. Sí, pero o meu traballo de campo foi máis na biblioteca. Eu, xa tiña algunhas, claro, cando viña ao Bierzo aproveitaba para falar coa xente, pero non nas miñas zonas, sabes? Non ia pois a outra punta da comarca a falar coa xente, entón eu tiña xa algo de traballo recompilado e logo pois o uso de atlas. Os atlas lingüísticos tanto do Bierzo como de Galicia, logo hai obras xa con termos recompilados, o que pasa é que hai unha mestura entre a influencia galega e a influencia máis astur-leonesa. Entón aí foi, mira, unha curiosidade foi esa, foi moi difícil peneirar e seleccionar o que era os termos de influencia, ou os termos galegos propiamente ditos, que termos que eran leoneses ou tiñan esa influencia. Porque digamos que hai parte do Bierzo, a parte máis próxima a Galicia, que sí que é evidente que aí non existe unha fronteira lingüística, hai unha continuidade que empata xusto cunha parte da comarca, por outro lado, con moita máis influencia astur-leonesa. Exacto, exactamente. E iso mesmo eu, quero dicir, aprendino pois con ese empape de todo ese marco teórico, porque ata non hai moito eu pois sempre escoitei na casa falar galego, pero obviamente sabes que é galego, pero é como cando ti igual estás, a min pásame moito cando estou a falar con unha persoa en galego, pois ás veces non me dou conta que estou a falar en galego, estou entendéndome con esa persoa e dis, ostra, pero se estou falando contigo en galego, pero como te estás entendendo, ás veces non és consciente, pois pasábame o mesmo. Eu pois entendía a miña avoa e non sabes hai moita polémica tamén, non polémica, senón descoñecemento, no caso de que moita xente di que o que se fala aquí é o berciano, sabes? Cando en verdade, sí, aquí non é que haxa un dialecto berciano, senón que temos moitas influencias da lingua galega, do que foi o leonés, toda a influencia astur-leonesa, e claro, pois, a lingua non é estás en Galicia, falas galego, estás en Castela e León, falas en castelán, non é así. Entón, a verdade é que, aí te das conta de que és máis consciente do que estás a falar, non? O que estás a falar é galego. Sara, que peculiaridades, se é que se pode resumir un dicionario de 15.000 termos así en poucas palabras, mas que curiosidades ou que peculiaridades descubriches que ten o galego do Bierzo, que resaltarías, que salientarías como as máis importantes? Pois, parécese moitísimo, obviamente, al bloque oriental do que é Galicia. Logo, así como peculiaridades, temos moi marcadas as terminacións en ois. As terminacións en ois, como podedes ver. As terminacións en ois. Logo, pois, temos o lousa, louxa, a doble forma de xe e s. Ah, que boa. E logo, termos moi específicos, tanto fauna, flora, vocabulario específico. Trazos que non me saían, o trazo diferenciado de lousa a lousa.
E logo, bueno, ás veces tamén temos o A, o principio das palabras, por exemplo, a ver se me sae alguna. Por exemplo, agora non me sae. Por exemplo, se temos sucar, pois moita xente di azucar, e iso pasa en moitos verbos. Son peculiaridades das que tampouco és moi consciente, pero logo cando, claro, escoitas falar a outra persoa do outro extremo da comunidade autónoma ou do bloque máis occidental, pois aí te das conta de que hai moitas diferencias, claro. Como foi a aceptación da obra, Sara? En que círculos a presentaches? Como crees que está sendo a súa acollida? Como digo, tanto no Bierzo como en Galicia, pensas que nestes meses que se está difundindo ben, que hai que difundila máis? A que punto queres chegar? Contanos un pouco. Non, a verdade é que estou moi agradecida, porque eu xa de primeiras, claro, isto pensa que partiu dun traballo de fin de grao, que supostamente pois era eu para presentar, para aprobar a carreira. A ver, non, obviamente falo ao final é o propósito, non? Tes que aprobar, sacar o curso, pero logo tamén pois queres deixar esa pegada, non? Para ti, para os teus, para o teu círculo. Cando eu rematei o traballo de fin de grao, pois tiña case 3.000 termos recollidos, e era un pouco, pois eu tiña a intención de compartilo coa xente, pois igual algunha institución publicalo en algunha revistiña ou algo así, e claro, cando logo despois ese verao, bueno, que non o mencionei, pero teño que agradecer moito a Xosé Enrique Costas, que fixo do meu cotitor, porque logo tiven outro profesor, Alberto Álvarez Lugrís, que foi o titor oficial que estaba impartindo clases en traducción. El me dixo que me viu tan entusiasmada que dixo, temos que continuar. Ese verao verao. Ese verao do 2022, pois seguimos ata chegar aos 15.000 termos. E a verdade é que, claro, porque grazas a él, o Servicio de Publicacións interesouse por esta obra. E a verdade é que a acollida está sendo, eu, claro, viña dun momento no que quería algo pois para min, para os meus, e cando ves todo ese traballo nun libro, xa ao final se publica, porque tamén tardou 2020 case un ano en publicarse, ao final o proceso editorial é difícil, pois cando xa o ves en formato libro, ves aí todos os termos, e logo, ademais, ves a xente que te está a chamar, te está a enviar correos, te está a pedir un número de teléfono pois, para facerte entrevistas, para que vayas, fun a TVG tamén, fun a Ocho Bierzo, fun a Lugo, aos institutos tamén, porque isto tamén é importante, non só nos medios, senón tamén para concienciar a rapazada de que aquí no Bierzo pois tamén se fala galego, mesmo en Galicia, para que saiban tamén que no Bierzo falamos en galego, que non é pasar dunha comunidade a outra e xa se cambia o factor lingüístico. É dicir, un pouco traballo a nivel académico e a nivel, bueno, de profundizar, de investigar e de sacar adiante o dicionario, e depois labor tamén sociolingüístico, non? Sí. Bueno, eu estou contentísima, non podo pedir máis. Sí que é certo que estamos, bueno, ao final a xente te di, bueno, e cando a segunda edición? E xa non por iso, senón porque, claro, ao final non están todos os termos no dicionario. Estamos agora, pois, a continuar coa búsqueda, coa investigación. Logo tamén temos unha conta de correo electrónico, dicionariodogalegodobierzo@gmail.com. Claro, o contacto onde é ese, o correo e algunha página web? Sí, logo temos a página web, o Galego do Bierzo, e logo tamén unha conta de Instagram que hai pouco que creamos. Estamos na conta de Instagram, estamos divulgando pois algúns termos, algunhas curiosidades, e logo pois na página web tamén temos cando fixemos as xornadas de Martín Sarmiento, en marzo, e vamos publicando algunha cousiña. Bueno, a página web leva Paco Macías, bueno, que se encarga de editorial Positivas, que ten el unha editorial. Falaremos con el tamén. Moi agradable, increíble ese home. E logo, pois seguimos aí coa toda a recollida, con toda a búsqueda, con toda a busca, para poder sacar unha segunda edición máis ampliada e corrixida, porque ao final é un traballo que non remata. Claro, o dicionario non é algo de fago un dicionario e punto. Xa está, claro. Queda aí in século seculorum, non? É unha cousa que continúa de por vida. Hai un dicionario
falamos nun dos nosos programas con Estravís, alá en Allariz, que fixo un dicionario, bueno, en versión reintegrada, non? En visión lusófona, que está metendo termos continuamente, di que é un dos dicionarios máis extensos. Sí, é moi increíble ese dicionario tamén, o teño usado. Sí. Contanos un poquinho cales son os teus próximos proxectos, aparte de seguir evolucionando co dicionario, como, non sei, un poquinho como reorientas agora a túa actividade profesional, un poquinho, pódese vivir en galego aquí no Bierzo e pódese traballar en galego tamén? Pois, a ver, a situación do galego no Bierzo é complicada. Quero dicir, ao final, non por cuestión eu vexo nos institutos, non por cuestión da xente, porque nos institutos cada vez hai máis xente que quere estudar o galego, non é por falta de interese, senón, bueno, non contamos con moito apoio institucional, por exemplo, bueno, sí que logo hai xente como Paco Macías, Héctor Silveiro, Gaspar Méndez, logo temos aquí a Asociación do Fiandón Berciano, que tamén fai por conservar as tradicións do Bierzo, bueno, de Galicia tamén, que son moitas as compartimos. Bueno, pois sempre hai proxectos aí en Balboa, tamén fan festivais, bueno, pois é interesante que a xente queira, pero bueno, logo sí que é certo que é delicado, hai moito prexuízo tamén, a xente sigue, bueno, pois pensando que o galego pois igual non é que non teña prestixio, pero bueno, é como que, bueno, aquí estamos en León, eso non se... Eso non é noso. Non é noso, eso non se fala aquí. De feito, eu tuve algún comentario, moi poucos, pero bueno, que algunha xente sí que dicía estamos en León, el gallego no se habla en el Bierzo. Yo no escucho gallego en el Bierzo. O negacionismo. Sí, entón, claro, é difícil tamén cando tes iso, logo pois as institucións que tampouco ignoran un pouco a situación lingüística en canto ao galego, pois é complicado. Pero bueno, eu creo que, bueno, xa non só dicionario, senón eu creo que a xente despois de todas as obras e todo o que hai publicado tamén, pois eu creo, bueno, non sei se traballar, porque, bueno, aquí sí que é certo que nos establecementos, a maior parte, eu traballo nunha libraría, e a maior parte da xente pois fala en castelán. Logo, sí que a mí gostame moito cando ven xente do barco, por exemplo, e escoitos falar entre eles en galego, e claro, a mí me falan en castelán, porque, bueno, ao final o que pensan é que falo en castelán. Eu respondo en galego. E outro día pasoume cunha moza que empezou a falar, ela estaba falando en galego con outra amiga, ela faloume en castelán, eu falei en galego, e ela seguiume a falar en galego, e díxome, pero estamos a falar en galego. Sí, wow. Sabes, é como, sí, non pasa nada, quero dicir, ao final, a ver, entendo que se ti vas, pois iso, a un sitio, pois vas a falar en castelán por se acaso, pois non, bueno, pois non sei se me entenden ou non, pero o comodín. Bueno, sí, pero bueno, que ao final, quero dicir, o galego é unha lingua propia, unha lingua oficial, pero non hai tanta... Aquí no Bierzo, eu creo que pode falar ya calquera en galego e... Sin problema. Non creo que hai... Como ves a última, Sara? Como ves o futuro? 20, 30 anos, os teus fillos, os teus netos, como ves a cuestión? Que pasará? Xa sabemos que especular e andar con hipóteses non é fácil. Crees que hai moito camiño ainda por percorrer, moito recoñecemento, moita oficialidade? Sí, eu creo que ainda falta, pero quero ter esperanza e quero pensar que imos a mellor. Porque, bueno, eu, a ver, podo dicir ou, bueno, polo menos a idea que teño agora, que espero que non cambie, eu se teño fillos, teño claro que eles vou falar en galego, pero claro, eu podo dicir o que vou facer eu, ou, bueno, isto xa vai dentro de cada un, non? Pero tamén un pouco por, non sei, porque seguramente vai á escola e escoite en castelán, e, bueno, pois que o castelán o aprenda na escola, ou cando eu lle poda falar en castelán, pero gustaríame que, por exemplo, que os meus fillos fosen galego falantes. Eu non tiven esa oportunidade, a miña nai e o meu pai sempre dicían, bueno, pois algunha palabra, ou, bueno, igual algunha frase así esporádica, pero eu creo que a min o galego gústame,
Eu, igual que hai xente que lles fala os seus fillos en inglés, pois porque non, quero dicir, ao final é unha lingua máis, non hai nin que prestixiar ninguna, refírome, non hai que desprestixiar ninguna para darlle prestixio a outra, sabes? Que ao final é o que falábamos antes, cando eu fixen un dicionario do galego non era para desprestixiar a influencia do leonés, ni moito menos, non podes darlle visibilidade a unha lingua tapando outra, todo o contrario. Moi ben, Pois nada, o que comentábamos un pouquiño off the record, parabéns polo teu traballo, Sara, pola túa, consciencia activa pola lingua, polo teu esforzo, a túa dedicación e as túas conviccións. Un placer terte aquí no Galiportus e até cando queiras, unha aperta. Grazas a vos, unha aperta. Obrigadísimo, chao, chao. Moi ben, e continuamos facendo estas pequenas entrevistas para o Marco nesta edición especial do Bierzo. Aquí estamos falando de galego e de galegos. Estamos con Paco Martínez Velasco, catedrático de latín por oposición libre, mitade berciano, mitade valdeorrés, e activista da lingua, consciente e moi activo, aínda hoxe, dando leccións de vida. Moi boas, Paco. Hola, boas tardes. É unha maravilla estar aquí contigo. Contanos un pouco para quen nos este oindo quen é Paco Velasco. Xa sei que non é fácil falar dun mesmo e facer un resumen, pero quen é Paco Velasco? Contanos un pouco a túa traxectoria vital. Bueno, Paco Velasco, Martínez Velasco, é un balbino máis de Galicia. Un ninguén, como quen diz, un ninguén. Pero que loitou sempre se estableceu retos para salir adiante e saliu adiante e penso que son un triunfador, porque de ser un rapaz de aldea como Balbino cheguei no catedrático sin axuda de naide e loitando metas e conquistándoas e a máis e hasta que cheguei a donde eu pretendía. E aí está o secreto da felicidade, cando se chega e se consigo o que pretendes, non pretendes máis, pero se consigo o que pretendes, non hai cousa máis grande. Acabamos de un pouco de introducirte como metade valdeorrés, metade berciano, para quen non entenda e que nos estea escoitando desde outras partes da península, desde o mundo lusófono, que ten de especial esta zona, que é Valdeorras e que é o Bierzo, como se entenden entre sí? Como ves esa relación, Paco? Bueno, como decía na dictadura, Valdeorras e o Bierzo é unha unidade de destino universal. Os de Ourense, como se chovera, e os de León, como se nevara. Nos somos nós. E a pesar de todo, pois a interrelación que hai entre Valdeorras e o Bierzo é increíble, porque tú veis todas as mañás ven multitud ao fracasar as minas no Bierzo, ven multitud de bercianos a traballar as canteiras de pizarra, e despois ven moitas empresas que están establecidas no Barco e Ponferrada. Ponferrada hoxe está nun momento moi difícil porque a fracasar as minas veuse todo abaixo. Se paseas por Ponferrada non hai máis que locales onde se alquila, se vende. No Barco non hai eso. E hoxe, de alguna forma, Valdeorras estalle devolvendo a Ponferrada ao Bierzo, mellor dito, o que o Bierzo lle deu tamén a Valdeorras. Porque de aquí tamén foron moitos mineros a traballar, encontraron aí o modo de vida subir arriba, non? Entonces, somos os mismos, o idioma é o mismo, e non olvidemos que os bercianos desconocen moito a historia deles, porque o Bierzo era do condado de Lemos. E bueno, pois hoxe dicen os de León que son de León, pero o berciano non é de León. O Bierzo ten unha identidade propia como a ten Valdeorras. Non nos parecemos en nada, nin a un lado nin ao outro. Somos
somos nós. En que momento da túa vida, Paco, che entrou o activismo pola lingua? Digamos que primeiro falas e despois actúas... A min, na miña época non había enseñanza pública. Había escuelas, pero bachillerato non había. Non había institutos. E que o único instituto que había estaba en Ourense. Ourense está a 120 km de aquí. O sea que non é unha broma. En máis de quen estaba a enseñanza? Da Iglesia. A Iglesia estaba conchavada ca dictadura. E a nós, a mí mandáronme a un colegio de curas en donde se nos prohibía e se nos multaba por falar galego. Entonces, é a reacción lógica. Non entendes por qué. Por que te poden tratar tan mal despreciando o teu para impoñer o outro. É unha visión imperialista, colonialista, que non, cando chegas a razonar xa un pouco, dices, claro, como é posible? Pois sí, era posible. Machacándonos, pero constantemente no asunto da lingua. Entonces non é raro, nin extraño que reacciones en contra, porque ve a irracionalidade da administración e da Iglesia, que facía o que lle mandaban, ou eran eles os que mandaban o que tiñan que facer as dictaduras, non? Que anécdotas ou que episodios de vida tes na cabeza que desto que non te quitas, ou que algunha vez, así nun momento de reflexión, te acordas delas, te lembras e dis, pois vaya situación vivín por causa da lingua e da cultura, que che veñen á cabeza e que dis non pode ser, que das voltas e que dis isto é inconcebible? Bueno, naquela época controlábanos no colegio, controlábanos todo, quero dicirche que tú non podías dicirlle a teu pai, pois doime isto ou teño outro problema. Por que? Porque os curas, que era a única enseñanza posible, líanos as cartas que chegaban e tiña que entregar abertas as cartas que mandabas aos pais. Eu tuve un problema de pleuritis que non o pude comunicar. Foi a miña mãe a verme, que só nos víamos en Navidad ou no Brao. Pero un bon día deulle por ir en Semana Santa, encontroume nun estado tan penoso que me trouxe para casa e viñen cunha pleuritis. Yo e Elir, pois non decidían nada, eu estaba con fiebre todos os días e nin Dios tomaba unha decisión parecida a ver que lle pasa a este rapaz, non? Perdín un curso. E gracias que foi miña mãe, porque se chegou a Brao, o mellor acababa tuberculoso, entendes? E bueno, era unha situación horrible, era como unha trata de blancas. Non podías salir daquel círculo. Eres un meno, algún que botou unha carta no buzón público, os carteiros volvías ao colegio. Entonces cerrábano. Entendes? Bueno, malditos, dábanos, eu, fillo de moliñeiro, donde nunca nos faltaba de comer, afortunadamente. Tiñas pan, matabas unha vaca, 5 porcos, tal, e chegabas a ele e limitaban o pan que tiñas que comer. Dabanche un cachín e arréglate. Pois nada, para casa. Aí vai, espera. Moi ben, digamos que, Paco, en que momento te instalas? Falabas antes da cátedra de latín e falabas de todas as voltas que tuveches que dar, que foron unhas cantas. Comentábasme un pouco o teu paso polo Bierzo, que foron 24 anos nun instituto como director e 30 anos na UNED, non? Sí, así foi, porque eu considero que esta é a nosa terra. É a nosa terra. A margen de cuestións políticas que digan isto é Ourense e aquilo é León, nin isto é Ourense nin aquilo é León, somos nós. E aí sempre foi, a nosa capital sempre foi Ponferrada. Se tú tiñas que comprar unha gabardina ou un traxe, ibas a Ponferrada. En tempos, claro, donde o barco empezaba a emerger, porque o barco
disparouse co tema das pizarras, pero antes pois era cualquier núcleo de población a donde acudían os que rodeaban esa comarca para comprar alguna cousa ou vender alguna cousa, pero sin máis trascendencia. Interésame un pouco que nos comentes como foi esa experiencia tamén, desde unha vez que nunhos anos nos que non era fácil estudiar, tú tes a fortuna de poder, bueno, pois financiar os teus propios estudios e chegar a esa cátedra e chegar a un nivel de coñecemento e de consciencia tamén moi potente a nivel de lingua e de país. Como é ese paso, como é ese día a día tamén a túa experiencia profesional académica en Ponferrada, como vives a cuestión da lingua e da cultura e como vives tamén o galego deses bercianos que te acompañan durante tantos anos? Bueno, no Bierzo considerábame na casa, entendes? Moitas veces eu soltáballe cousas nosas, porque nós temos unha forma de falar, xa en Ponferrada non tens problema por falar galego, pero zonas como Corullón, que chamanlle Corullón, pero aquí dicenlle Curillón. E na época medieval está Curilione, o topónimo Curilione, que perda sería Curilión. Pero ali, pois, síntese de como na casa. E eu, cando ao mellor un alumno non respondía ben, digo, tú estás a poulo. Sabe lo que é estar a poulo? Pois a barbecho, como dicen en castellano, non? Dice, sabes que é estar a poulo? Pois non, pero se tenéis aí un polígono que se llama Los Poulones, alá. Dabas continuas chiscadelas ao galego nas túas aulas, non? Claro, pero é que había que tratar de que se deran conta de que estaban donde estaban, non estaban tan lexos, sobre todo en topónimos. Hai pueblos como, por exemplo, Albares. Albares xa sabes que significa Colmeares, para nós Colmeares, pero Albares non ten que ver con albus, que é blanco, senón con alveus. Alveus significa o que dá, e un albar son o que dá, son as colmeas. Entonces, no Bierzo ali, para arriba de Benvibre, hai unha zona que se chama Albares, e hai outro pobo que se chama Folgoso. E tú dices, joder, Folgoso, que pasa, folgan? Pois non, é un sitio de felgos, que en Galicia dice felgos, fieitos, centos, fílicus en latín. E Folgoso é un bosque de felgos. Entonces, non a lingua foi retrocedendo pola presión do castellano, pero os topónimos non foron fáciles de cambiar, non? Bueno, no Bierzo é unha plaga porque castillanizaron sitios como Beigueliña, viñeron e puxeronlle Beguellina, da Diputación de León. Ponte do Rei, que a Ponte do Ganado, por donde res. Ou a Veiga de Valcarce, non? A Veiga é un topónimo, parece que de origen vasco, a palabra Veiga, non é daqui. Pero quero dicir que un sitio como Ponte de Rei, que Ponte en Rei, nin de Rei, é a Ponte do Ganado. E viñeron os da Diputación puxeronlle Ponte del Rei, que é a Ponte do Ganado. E despois van outros, corrigen, hipercorrigen, e poñe Ponte do Rei, Ponte do Rei. E a Ponte Rei, non hai máis. Acusativo genitivo. Ponte Rei, nada de ni nada. Como, despois de tantos anos, despois de décadas tratando con xente nova, como viches a evolución do galego no Bierzo? Pensas que se fixeron cousas, que falta moito por facer, que houbo moito retroceso por esa presión do castelán que comentas? Bueno, un pouquiño, como ves a situación así con esa perspectiva pasado-presente? Bueno, eu vexo unha evolución favorable, pero abrindo un camiño con moita dificultad, porque os bercianos están tomando
conciencia do que son. Non do que lle contaron que son, senón do que son. Entonces, te iso o tema do dicionario este que vas ves a entrevistar a Sara, que eso non é da propaganda, é un tema de concienciación do que eres, e do que foron os teus, e do como sois falar, e do que falaron, e hai cousas que é unha maravilla, como se conservan aquí, ou aí arriba no Concello de Oencia, que eu sempre me planteo, oye, Oencia, como quen dice o Porto, pero non é o Porto, é o Porto, ya eso é Oencia, non é Oencia. Oencia o é unha aberta, como é o Porto é unha O cerrada, que nos distinguimos. O Porto, non pode dicir o Porto, como dicen os de Madrid, o Porto, non, é o Porto, é unha O cerrada, e aí é Oencia. E despois escribir Oencia todo xunto, pronuncian, e non ten Ferranda idea detrás do que anda. Comentabas antes, Paco, tamén, e xa estou acabando, que había 1.300 rapaces actualmente estudiando galego no Bierzo. Sí. Pensas que hai conciencia, que hai futuro, que hai esperanza, que moita xente está interesada pola cuestión e interesada por aprender galego? Sí, porque moita xente do Bierzo que quere ir a estudiar Galicia. Entonces, o idioma xa saben que na universidade vai ser galego. Entonces, por iso, e ademais os pais tamén toman conciencia da cultura, non? Pais conscientes, porque hai xente que lle dá igual, pero hai outros que non, que dicen, non somos o que somos e vamos a lutar polo que somos. Nada, e os fillos van pois na mesma línea. E o futuro, Paco, o futuro do galego no Bierzo dentro de 20, 30, 40 anos, ca presión do inglés, ca presión do castelán, ca presión das linguas que teñen máis forza, pensas que vai seguir resistindo non só nas áreas rurais, sino tamén na capital en Ponferrada, que Ponferrada se pode convertir nunha especie de quinta provincia ou de quinta capital, ou digamos que vai Ponferrada reactivar ese galeguismo, ou digamos que a cousa que se vai ir diluindo? É moi complicado, mezclanse moitas cousas. No tema mezclanse moitas cousas. En Ponferrada hoxe estamos nun momento en que León quere unha autonomía leonesa, pero os zamoranos de Salamanca non a queren. Yo verde dice a autonomía leonesa, nos queremos a nosa provincia tamén. Entonces, realmente o que identifica o Bierzo é a lengua, como nos en Galicia. E como dicía Castelao, se somos algo é pola lingua, que no momento que perdemos, desaparecemos como pueblo, entonces fan de nos un pandeiro, non? Non hai máis. Entonces, é complicado, porque as linguas minoritarias sufren moito porque os medios de comunicación están noutra lingua, hai que ser moi conscientes e luitar, non desfalecer por unos. E a ultimísima, que fixo Paco Velasco na súa vida pola lingua e pola cultura? Por que queres ser recordado dentro de 100 anos? Por que a xente vai falar daquele famoso Paco Velasco? Aparte de por ter moi bo botelo. Bueno, eu non pretendo que me recorden para nada. Nunca pretendín pasar a historia. Simplemente ser unha persona consciente do momento en que vive e donde vive. E os que viñan de atrás, pois teránme en conta ou non. A min dame igual, de momento xa che dixen que este moinho teño dedicado en latín a meu abuelo, polo que poda pasar, e iso quedará aí, porque vivimos o que vivimos, pero recordar os nosos antepasados creo que é moi grande, porque non estamos aquí, non caímos do ceo, non? Caímos
Non somos o que somos porque houve outros que foron o que foron. E iso é o que eu trato de recordar. A min dame igual. A min dame igual. Que me leven aí salir por unha chimenea como salían os nazis e que me sembren aí que, por de puta madre, teño aquel quejigo. Sabe o que é un quejigo? É un tipo de rebolo Robus, creo que se chama Robus faginia, porque é unha mezcla de roble e haya, ou haya, fago, non sei se dirá en galego fago, non? En latín é fagus, sí. Non crece moito, pero estou tratando minala, parece que tiña... Eso é o que eu quero ser. Pois aquí, con a miña representación. Con esta filosofía de vida, agradecemos o teu tempo, Paco, catedrático de latín, Paco Velasco, de Berciano Valdeorrés, activista da lingua, consciente e maravilloso na túa presencia, na túa compañía. Agradecemosche que participaras no programa, e longa vida ás aprendizaxes, ás sabidurías e ao galego no Bierzo. Bueno, esperemos ir por Allarís a ese castro maravilloso que lle chamades Armea ou Armea, que eu creo que é mellor Armea, pero bueno, disputatur inter autores. Disputa entre autores, moi ben, moi ben. Disputa entre autores. Pois, graciñas, obrigado, Paco, e ata a próxima. Hasta cando que iráis. Un placer. Vémonos o 25 de xulio pedindo a independencia que non nos conceden. E aquí continuamos no Bierzo, estamos agora celebrando a visita, a presencia de Marisa Cela, membro da Escola de Gaitas de Vilafranca do Bierzo. Moi boas, Marisa. Hola, boas. É un placer que estés aquí connosco no Galiporto, neste especial do Marco, falando do galego do Bierzo. Contanos un pouco quen é Marisa e que relación tes co idioma. Bueno, pois eu son unha persoa normal e corrente, nin nada máis que decir deso, senón que a relación que teño eu ca historia do galego é porque, bueno, nos tempos que tiñamos, bueno, que éramos mozos, bueno, eu e os meus compañeros, se nos ocurriu empezar a tocar a gaita, collendo o legado dos gaiteiros que tiñamos a man, que era a xente maior que tocaba e eso, non eran bons tempos para a música tradicional daquela, hai que decirlo todo, eran tempos de rock and roll e tal. Os 80? Sí, 80 e tantos por aí, entre os 80 e 90. Entón, hasta que non hubo outras condicións de mellores para eso, nos andábamos para aí un pouco así marxinados da outra xente, de outros amigos, porque se nos ocurriu coller unha gaita e tocar gaitas. Pero a raíz deso dimosnos de conta de que toda a xente que nos enseñaba cousas, cantares tamén, recollamos cantares, a verdade é que estábamos entrando no emocionante mundo da música tradicional e do folclore, non? Entón dimosnos de conta de que aí había algo máis que era un xeito de falar diferente ao que estábamos acostumbrados, porque a nós en Vilafranca, ademais, como vila, non se nos falaban en galego en ningún momento, sí que oíamos a xente das aldeas falar, pero deso que casi que non te das de conta. No colexio por descontado que tampouco. Entón empezamos a ver que aí había unha cousa que tamén se estaba o mellor perdendo por non facerlle caso e non facerlle aprecio, e nos parecía tan interesante o tema do idioma, da lingua, como o tema musical. Empezamos a reivindicarlo igual a mesma vez que a mesma música. E cantos anos levades xa ca Escola de Gaitas, Marisa? Fixestes, digamos, traballo ininterrompido desde aquelas? Sí, desde os 80, bueno, hai xente que foi integrándose máis tarde, outros xa estaban un pouco antes, pero desde aqueles anos estuvemos facendo cousas pola lingua, pola recuperación das costumbres, e unha das que máis se ven agora actualmente, que esa non a recuperamos, a mantuvimos, foi a Festa dos Mallos.
bueno, se facía, pero tampouco se daba importancia ninguna, porque se non lle déramos ou a puxéramos nos en valor, seguramente agora igual nin se celebraban os mallos, porque chega un momento que as cousas tradicionais non teñen o mesmo sentido que tiñan entonces. Así que ou as dignificas de algún xeito, as pons en valor ou se acaban perdendo. Canta xente tendes actualmente na escola, digamos, canta xente calculades que tú vestes que pasou pola escola durante estes anos, supoño que xente de Vilafranca e de arredores, non? Sí, a verdade é que non te sabría decir porque a escola visible ou a que máis ve a xente é a xente que tocamos, que somos, bueno, pues, en principio éramos unha dúcia de homes e mulleres, pero actualmente consideramos, e creo que eles tamén se consideran orgullosos, moitos rapaces que bueno, aprenderon con nós a tocar, que se xuntan con nós a celebrar, a participar das actividades que facemos. Entón vamos incorporando xente nova que eu considero que son da escola e eles tamén creo que se consideran da escola, e despois outros amigos que ao mellor pues, non se dedican tanto á música, pero sí que están nas actividades que programamos distintas por aí. Estamos falando entón, Marisa, un pouco de enganchar coa galeguidade, non? A través da música, a través da cultural. Podemos dicir que esa unión co que hai máis alá dos Ancares é real, que fixestes moita labor voluntario e involuntariamente a favor desa unión sentimental tamén con Galicia. É unha, unión sentimental con Galicia porque temos moitas cousas en común, aparte dos mallos que son comunes en Galicia e o noso. Pero a música, a fala, hai moitas cousas que son comunes, claro, entón hai unha relación. Pero nós o que queríamos reivindicar era, en principio, o noso. Non era porque moita xente nos tachaba de non sodes galeguistas, non, nós o que queremos defender, ou que quixemos defender, que creo que o defendimos e ben, porque, bueno, pues gracias a eso hai moitas cousas reconocidas, xa. Pero o que queríamos defender era o noso, que non se perdera aquí, por ser galego igual que o que se fala o mellor en Pedrafita, íbamoslo perder. Non, porque moita xente pois tamén un pouco nos tachaba de que traíamos o galego porque claro, eu estudiei en Santiago, Héctor Silveiro, que tamén é da escola, estudiou en Santiago, hai moita xente que iba a Santiago ou a outro sitio a estudiar e tal, e pensaban que traía... Non. Estes pangaleguistas impoñendo o galego oficial. Claro, non, e precisamente non sempre reivindicamos as variantes nosas. E hai que decir que algunhas das variantes da nosa fala do noso galego ahora mismo están na normativa, pero porque decidiu, pois quen tuvo que decidir, non sei se a Academia, o Instituto da Lingua, eles decidiron que esas variantes tamén tiñan que estar aí ou eso, pero porque nós defendimos a nosa cultura, que en definitiva é cultura. Sí, e esa especificidade en canto bercianos tamén. Contanos un pouco, Marisa, como é un pouco a conexión tamén desde a Escola de Gaitas. Utilizades o galego con normalidade entre vós ou hai de todo? Hai de todo, porque na Escola de Gaitas, xa che digo, hai moita máis xente que nós, que os que tocamos e que os que defendemos o galego. Sí que temos unha cousa moi boa, por eso duramos tantos anos, é que moitas veces discutimos, pero discutimos para poder chegar a algún fin ou algún termo. Sí. E despois chegamos a algún asunto e despois vamos tomar algo xuntos. Quero decir, nunca por discutir quero decir cambiar opinións, falar as cousas, estar de acordo ou en desacordo. Todo eso é moi positivo para
é moi positivo para poder continuar e non queimar a xente durante moitos anos. Entón respetamos tamén a xente que o mellor non está moi de acordo con eso, porque, bueno, estamos en León e por que vamos falar en galego, bueno, pero eles tamén entenden que se aquí se fala e nas aldeas se fala e no Bierzo se fala, pois tamén temos dereito a falar. Que ocorre moitas veces no Bierzo, en xeral? Pois mira, como decía Méndez Ferrín, que si por un casual me escoitan nestes momentos, porque foi unha persoa moi importante para nós desde o punto de vista do seu apoio, do seu amor polo Bierzo e sobre todo por Vilafranca e pola xentiña da Escola de Gaitas. Bueno, si me oye, un abracísimo agarimoso para él. Pois decía Méndez Ferrín en un artigo que fixo unha vez, dice: o Bierzo, ese pequeno paraíso bilingüe. Por que? Porque alternas, estás falando con un, estás falando en galego, chega outro e non sei que lle fales en castelán, e mesturas de tal maneira e de xeito tan natural que é como, a veces non te das de conta se estás falando en unha cousa ou outra. Por que? Porque tes costume... Queres dicir igual un pouco con máis liberdade que se pode sentir en Galicia no sentido de que te ves máis presionado dun lado ou do outro lado? Digo que aquí podes ser bilingüe dunha maneira máis cómoda. Digo tamén un pouco tendo en conta as túas experiencias de vida, que comentabas que viviches en Vigo, en Santiago. Bueno, máis cómoda, digo máis inconsciente, non máis cómoda. Eu creo que é de xeito inconsciente. Cómodo ou non cómodo, a ver, en canto ao mellor lle falas a alguén que non lle parece ben o falarlle en galego, pois eso se convierte en incómodo. Pero eu creo que nestes momentos non existe eso. Porque ya naturalmente, si alguén che fala en castelán, falas en castelán. E se alguén fala en castelán e quere que lle fales en galego, tamén é outra maneira de estar incómodo, sabes? Porque tú vas a unha aldea e vas falando e dice: xa ven o refinado de Vilafranca. Claro, entón ali a min, a xente que fala en galego, gústame falar con eles en galego. E se falan en castelán, pero quero dicir, máis que cómodo ou incómodo, referíame antes a un xeito inconsciente de cambiar de idioma de xeito natural, vamos. E creo que eso, pois mira. Como se ve un pouco a diferencia entre a zona de Vilafranca e a ruralidade, toda a zona dali de xa enfiando cara a provincia de Lugo e despois a ola que comentábamos aquí, a capitalidade en Ponferrada? Como se ve esa relación tamén explicada para galegos e para xente que nos estea escoitando que non é da zona? Como se ve eses contrastes, tú que vives moitas veces a cabalo entre Ponferrada e Vilafranca? Pois o que se ve en Galicia, o que se veía en Galicia hai anos, cando, sobre todo, bueno, hai anos, me imagino que ahora cada vez menos, pero nas grandes cidades, nas grandes vilas, non se falaba, e nas aldeas se falaba, e era un pouco socialmente mal visto falar galego na cidade ou na vila. E aquí pasaba exactamente pasa exactamente o mesmo. Pasaba máis que pasa, eu creo que xa non pasa tanto. E finalmente, un pouco, Marisa, desde a túa perspectiva, como ves o futuro da música tradicional e como ves o futuro do galego? Falo da música tradicional a nivel Bierzo e a nivel do galego, evidentemente aquí tamén, cas súas peculiaridades. Bueno, pues empezando por la música, como che decía ou che comentaba hai un rato, isto vai por ondas. Ás veces está arriba a música tradicional e ás veces está abaixo. Hai épocas en que, ou temporadas en que ves que hai moita xente dedicándose hai con moita gana e moita afición a recuperar a música tradicional, salen grupos, salen asociacións e tal. En este momento, en estes anos, vexo que hai moita xente animada a recuperar raíces, pero eu creo que as raíces estén máis tapadas ou menos tapadas, non se van a perder tan facilmente, ou polo menos a mí me parece así. E despois, en canto ao galego, a lingua,
A mí me preguntaron moitas veces que si se perden os usos, que a mí que me parece, tal. Pois pola experiencia que teño de anos, a mí me parece que o galego é idioma, polo menos no Bierzo, de unha idade. E vou vos explicar. Porque eu vexo nas xentes próximas, ademais, na xente que eu coñezo e que ten fillos, e que tal, cando ten fillos e os fillos son pequenos, non se lles fala en galego. Inda que na casa se fala en galego, a eles non se lles fala galego. Esa é a miña experiencia. Pero, que pasa? Que porque na escola non se fala galego, porque é mellor que aprendan o idioma establecido e legal que o castelán e tal. Pero pasa unha cousa, que desa xente que eu coñecín desde que naceron pequenos e agora son mozos e van para adultos e xa o mellor xa teñen tamén fillos e tal, volven a falar en galego cando son maiores. Xa a partir dos 18 é como decir, pois agora xa podo. E falan, e cos fillos creo que falan máis, inconscientemente ou conscientemente, non sei, pero non é que lles queiran falar. Non é que lles queiran falar en castelán, nin en galego, inconscientemente o aprenden, porque o escoitan na casa, e a eles, supoño que para que no cole vayan ben e tal, pois falen en castelán, escriben en castelán, non pasa nada, se estudiamos galego, pois xa o estudian ali na escola esa tamén, porque ahora xa se pode estudiar algo de galego nas escolas do Bierzo. Entón, se os estudian na escola, pois, bueno, que yo enseñen na escola e que yo enseñarán ben, porque nos falamos chapurriao, como dicen en todos os sitios de Galicia, que ninguén recoñece que fala galego, senón todo o mundo, non, é que aquí falamos chapurriao, pero eso tamén o dicen na costa, e cando vin que o decían na costa, e que o decían en Santiago, e que o decían en outros sitios, digo, ai carai, pois entón eu podo falar tamén galego, aunque fale chapurriao. Pero na mentalidade da xente que non falamos correctamente, porque non falamos o que se oi pola tele, porque a tele sí que se ven en galego e se escoita en galego e non hai problema e tal. Entón, ese problema non pasa cas linguas de Estado, non? Non escoitarás a un de Santander ou a un de Cádiz dicir que fala chapurriao. Fala unha variante dunha lengua normativizada e tan feliz. E tan feliz. E tampouco se plantean de que falemos, o sea, de que, a ver, que falemos un bo castelán. Eu creo que sí, que aquí se fala mellor castelán, incluso que me perdonen os de Valladolid. Se hai alguén de Valladolid escoitándonos, mandamos unha aperta moi grande. Sí. Parabéns por estar escoitando este podcast galaico-portugués, amigos de Pucela. No, pero digo porque moitas veces sí que sales, digo porque nos sentimos un pouco, ás veces ofendidos, porque sales do Bierzo a León, a Salamanca, a Valladolid, e que pasa? Que estamos en Castela León, vale, estamos en León, pero chegamos ali e dice, ai, que galleguiña, que acento tienes, de onde eres? Digo, do Bierzo, da túa provincia. E dice, non, pareces de Lugo. E digo, bueno, pois mira, non sei, ti saberás de onde son. E ás veces, incluso falando en castelán, facemos utilizamos cousas que son paráfrasis ou tal, que son traduccións do galego, entón claro, a eles parecelles raro. Entón eu, claro, pues, un pouco para compensar ese agravio, digo, pues é que sodes moi leístas e moi laístas, e a mí eso non me gusta, que tamén o son, e nos non, eso o distinguimos moi ben. Entón, bueno, pues existe eso, pero con cariño para os da miña terra igual, Sempre, cariño sempre. Marisa, sabes que este é un espazo transfronteirizo que sempre, bueno, busca un pouco achegar puntos de vista dun e do outro lado da raya neste espazo que lle chamamos dentro do noso programa, chamamos o Marco. Contanos un pouco, xa para ir acabando, como digo, como vedes ti que estás a cabalo entre as dúas beiras do Bierzo, un pouco desde Villafranca xa enfocando cara a Lugo, cara a Pedrafita, Nogais e Lugo, dirección a 6, e por outro lado por Toral e por Cacabelos e demais, tirando un pouco cara a zona de Valdeorras. Como é esa relación cos veciños, tanto cos de Ourense como cos de Lugo? Xa sei que me vas dicir que é moi boa e moi produtiva, pero que matices, que detalles ten? Que diferencias hai tamén? Entre bercianos e lucenses e ourensáns. Non che sabría decir, porque cando vou a Lugo non me dicen ai, unha de León, que porque non dinche unha galega máis? É que ou unha lucense máis?
non é eso, a ver, ninguén que vai a outro sitio e dice, ti de onde és? Non sei que, eu non vexo moita diferencia. Si que é certo que o mellor un pouco máis a cara a Coruña si que notamos outro acento. Date conta de que o que che decía, bueno, non sei, así falando antes do programa, nos temos os povos do Bierzo están pegados con Galicia. Non sei se sabedes que, por exemplo, no Portelo, que xa o nome indica que o Portelo é a última aldea de Galicia, como non sei se saberedes, hai un pobo que se chama o Portelo, e o Portelo é a última aldea de León, e despois xa está Lugo, a zona de Cervantes, de Lugo, vamos. E o Portelo, en realidade, é a mitad do sitio de municipio é de León e a outra mitade é de Galicia. Incluso hai unha casa que ten unhas habitacións en Lugo e outras en Galicia, porque a raya se pon como se pon, entón, pois, está así. Que diferencia vai haber? Pois, cando vai para o dormitorio, a familia fala dunha mau xeito, e cando volve fala do outro, non. Eu, cando vou a Cervantes, pois non noto diferencia cos do Concello de Barxas, que está do outro lado, ou do Concello de Balboa, que está deste lado. Pode haber algún localismo, pero eso hainos en todos os sitios, supoño. Entón, bueno, é o que podo decir. Moi ben, pois Marisa Celan, un membro da Escola de Gaitas de Vilafranca, activista pola lingua e gran amante do teatro polo que vemos. Un placer terte aquí no Marco, neste Galiportus. Non sei se tes algo máis xa para concluir. Nada, que eu espero longa vida para a música tradicional e para o galego do Bierzo, porque a min gustame decir galego no Bierzo, non no Bierzo, é como se aterrecer aquí, no, é do Bierzo porque tamén supoño que xurdiu aquí igual que xurdiu nas aldeas do lado. Claro que sí. Pois longa vida a música tradicional e ao galego do Bierzo. Garciñas, obrigado. A vos. Ben, ata aquí as entrevistas cos nosos protagonistas, realizadas, como dicimos, no Bierzo durante a nosa incursión do outro lado do Marco. Disfrutamos moitísimo, agradecemos o seu tempo e recordade que nós estamos en galiportuspodcast@gmail.com, podernos escoitar en Radio Ariz 107.2 cada sábado de 12 a 1, redifusión ás 10 da noite, luns ás 6 da tarde. Estamos, como non, nas redes, seguídenos, comentádenos o que queirades e tamén escoitádenos cando vos pete en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast e en Podgalego. Sobre todo, xa sabedes, non deixedes de cruzar, de atravesar o outro lado. Descubride. Chao, chao. Obrigado.